Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Un exemplar isolado de urso pardo adulto foi confirmado en Portugal, máis concretamente no Parque Natural do Montesiño, no concello de Bragança, informa hoxe o Instituto de Conservación da Natureza e das Florestas. Esta especie está dada como extinta en Portugal e o último rexistro confirmado é de 1843, cando un urso pardo foi abatido no Xerés, segundo o libro Urso Pardo en Portugal, crónica de unha extinción, de Manuel Caetano e Miguel Brandão Pimenta. Agora, un urso pardo foi confirmado en Montesiño, nunha zona próxima da fronteira con España. Poderíamos aí meterlle a cuña de a triple fronteira aí moi pertiño do Penedo dos Tres Reinos, aí entre Zamora, Ourense, Galiza e Trás-os-Montes. Segundo o ICNF, trátase de pelo menos un individuo dispersante da populación do norte de España, moito probablemente oriundo da subpopulación occidental da Cordilleira Cantábrica. Esta é unha das dúas subpopulacións da populación cantábrica, Lugo, León e Asturias, sendo a maior, con 280 animais registrados en 2018. A outra é a subpopulación oriental, con 50 ursos. Alén da populación cantábrica, España ten apenas máis unha populación de urso pardo, a pirenaica. Ambas están separadas xeográficamente. Esta é unha historia que comezou no final de abril, cando se constatou a existencia de danos nun apiario na localidade da Teixeira, no municipio de Hermisende, zona galegófona da provincia de Zamora, segundo un comunicado da Junta de Castela e León divulgado onte. Técnicos da Junta de Castela e León, as provincias de Zamora e León, foron até o apiario e coa axuda da apicultura afectada concluíron que os danos tiñan sido causados por un urso pardo. Dada a proximidade coa fronteira portuguesa, a presencia do urso foi comunicada ao instituto que comentamos, o ICNF, porque o animal podría continuar a súa viaxe para o sur. O que veu acontecer días despois, explica o mesmo comunicado. É a primeira vez nos últimos 200 anos que se constata de forma confiável a presenza desta especie en Portugal. Segundo a Junta de Castela e León, a xulgar pelos indicios detectados, pode ser un adulto en dispersión. É dicir, este comportamento é normal dado que, segundo os cientistas, algúns individuos percorren distancias significativas da Cordilleira Cantábrica que parecen estar ligadas a momentos concretos do seu ciclo biolóxico. O Servicio Territorial do Ambiente de Zamora vai continuar a traballar en colaboración cos portugueses nesta liña de seguimento deste animal que é un marco para a conservación da populación do urso pardo cantábrico. De acordo co ICNF, os últimos registros que evidencian a presencia, como dicimos, lévannos ao século XIX. Posteriormente o orso foi extinto no noso territorio. No lado español, nas últimas 2 décadas foron registrados movimento de individuos próximos do distrito de Braganza, máis concretamente do outro lado do Parque de Montesiño, pero, como dicimos, é a primeira vez que hai este resurximento de individuos propiamente entrando en territorio continental portugués. Isto é o que escribía Elena Geraldes para wilder.pt, esta especie de web dedicada un pouco a seguir a noticias relativas ao mundo animal, a conservación natural e demais. O título era Confirmada presenza de un urso pardo en Portugal. Falamos de maio do 2019.
E moi boas, aquí estades no Galiportus nesta sección tan especial de Historia e Historias. Hoxe falando de historia século XIX, extinción animal, extinción do urso pardo en Portugal. Mirade con que cousas se nos dan. E historia máis recente, 2019, estes últimos anos, prácticamente a actualidade, coa recuperación, a reentrada, a reentre, que diría o francés, do urso pardo no norte de Portugal. E aquí estamos, como non, con noso querido historiador de garda particular, don Abraham da Orraca. Moi boas, Abraham. Hola, moi boas, que tal? Como se nos deu por falar de ursos pardos hoxe? Porque de noite todos os ursos son pardos, non? E aparte, eu creo que está ben incluso recuperar esa palabra tan bonita que temos para falar, e así non a xente que hoxe xa non diferenza as vogais xa non ten o problema de decir oso, non? O aberto para a parte anatómica ou fechado para o animal. Un oso levámolo dentro do corpo e un urso témolo en ursaria, que era o nome orixinal de Oseira, por exemplo, non? Temos aí na toponimia moita evidencia desa presenza dos ursos nas nosas florestas, e alén da importancia que no seu momento tivo como animal simbólico e totémico, non? E inclusive nas edicións medievais da Biblia, por exemplo, que aparece moitas veces representado como un animal, inclusive na propia arca de Noé, na arca da Noé, aí en Vilar de Santos, pois aparece na arca de Noé, na bíblica, aparece o urso como un animal predominante, non? Con símbolo de poder e de realeza, inclusive o propio nome o alter ego do rei Cintolo, non? Que o rei Artur ten un nome que deriva da palabra céltica que se refire aos ursos, non? Sí, estamos falando dun animal que foi maioría durante moitos séculos, durante miles de anos, foi o mamífero máis grande omnívoro máis grande da Península Ibérica, o mamífero en liberdade máis grande, maior, e que sobreviviu medianamente ben na Idade Media ata que, claro, na Idade Moderna a caza parecía que empezaba a gustar, non? Sí, e os abrigos de pel. Os abrigos de pel, e a cousa foi indo a menos. Hoxe xa sabedes que sí que é certo que no marco do Estado español sí que pois temos esas alusións a Cordilleira Cantábrica que acabades un pouco de escoitar tamén nesta pequena intro. Fálase pois moitas veces dese urso pirenaico que, bueno, pois tamén está aí facendo a súa loita particular. Foi tamén, creo, lembrar que introducido algunha especie traída dos Alpes e dos Cárpatos, porque penso que a maior poboación de Europa, se exceptuamos Rusia, que non sei se hai 100 e pico mil ursos, pero sí que é certo que na Europa cabalgan neles, inclusive, non? Está Putin alá cabalgando nos ursos camiño da fronteira con Ucrania. Pois na Rumanía sí que temos unha poboación de 8-10 mil ursos pardos, pero na península a cousa foi a menos. E en Portugal, o que acabades de escoitar, 180 anos sin testificar a presenza do urso. Sí, había noticias de xente con moito pelo no corpo, pero o que eran ursos non había constancia, non? E inclusive a nivel galego tamén a noticias no século XIX, non? De uns estudantes que ven un urso en Dozón e cosas así, mas non había unha evidencia como esta, que unha evidencia tan verosímil como unha grabazón. Claro, entón, é dicir, chega o veciño de turno, teño aí o meu apiario que as miñas abellas, e de repente está reventado aquilo todo. Sí. Quen puido ser? Sería Roma Santa? Sería os de Seprona? Serían unhos rapaces querendo, é dicir, o normal. Que dicía que estaban explotando as abellas, non? Claro, é dicir, non hai posibilidade de que ningún outro animal, exceptuando o urso, poida levar a cabo ese acto que tamén, en consonancia un pouco co que comentabas antes, e volvendo á cuestión do urso no lado galego, foi moi importante
a súa presencia, é dicir, a súa contribución tamén no Entroido, tamén o vemos. Aí decir, o Entroido, de Salcedo. o oso de Salcedo, Sí, o oso de mesmo tamén temos aí a súa presencia en Sande. Tamén. É dicir, o inverno e o urso estaban moi representados despois cando chegaba o Entroido. Efectivamente, sí. E tamén eu penso que é unha noticia para nos parabenizar, de que en certo xeito non vai voltar a ser a biodiversidade que houve noutros momentos, mas que estas especies volten a andar polos nosos montes, eu penso que é un bo sinal. Eu penso que depende para quen. A ver, de momento ainda non falan de veu un urso e matou máis ovellas. Veremos. Como si pasa cos lobos. Exacto. Mas eu penso que é bon e é bon ter esta, porque ao final a natureza cuídase soa, non? Entón, se estas especies comezan a aparecer outra vez, pois en certo xeito controlanse pois tamén outras especies que tamén fan dano, non? Al final queixámonos de que hai moito xabarín, queixámonos de que hai moita, e que teñen que ter predadores, non? Correcto. Estamos falando da ruta, da grande rota aí do urso pardo desde o Cantábrico, ubicado un pouquiño no voso mapa mental, Cordilleira Cantábrica, Ancares, Courel, Montes de Trevinca, xa se foi vendo algún urso tamén na zona de Laza. Lembro que o Invernadoiro é onde foi grabado inclusive en vídeo. Foi... É un pouquiño aí no lindo que comentábamos entre Zamora, Ourense e xa Montesiño, que Zamora foi sempre galega, claro, o que pasa que como que era na castellana, pero sempre foi galega. Hermesinde, esas aldeas, Lubián, esas aldeas as que tamén lle debemos unhas boas entrevistas para falar do galego extremeiro de aí das Portelas. Pois viron pasar o urso camiño de Portugal, que como xa sabedes que nos encanta lembrar aquí no Galiportus, tampouco entende de fronteiras. Non, e que agora lembrei-me, falabas que aí entre as Portelas aínda hai iso da xente que nacía e morría na mesma casa, non? Era porque penso que era o alcaide de Lubián, inclusive se apelidaba Lubián, non se pode ser máis dun sitio que apelidarte como propio sitio, e aí todas as xeracións naceron e morreron no mesmo sitio, non? É algo que nós que xa somos moito máis urbanitas. É que daba cho alcume, non? Claro, o Lubián. O Lubián xa sí. directamente xa lle chamarían, ou como algún, lembrome de un que chamábamos o Rozas, porque era de Rozas. Era de Rozas. Quedoulle o Rozas, desde aquí un saúdo tamén, pero aquí que de Rozas. Pero volvendo un pouco ao urso, claro, a pregunta parece que foi un encontro un pouco casual. Despois son animais que percorren centos de kilómetros buscando alimento, despois volven. É un animal bastante solitario na parte masculina. Claro, a pregunta é: podemos en clave eurorregional contemplar o asentamento do urso en zonas máis do interior de Trás-os-Montes? Parece difícil. Pois non sabería, aí depende da vontade deles tamén, de para onde tiren, non? Sí, para onde ao final é menos montaña, que estás a dicer, non? Menos montaña, non? Claro, sí que é máis, se callar máis complexo. Mas tamén ao final un pouco o que falamos en máis dunha pílula, non? O tema precisamente de que eles o que lles é o mesmo son as fronteiras. Eles o mesmo, están en Zamora, que están en Ourense, que están en Trás-os-Montes, ao final, pois iso, móvense por ese territorio que habitamos, e quen sabe, aquí xa cando fora grabado ese urso no Invernadoiro, pois xa apareceran daquela no Facebook vídeos do urso de Vilaboa tamén aquí en Allariz, e despois proliferan, o urso de Casa na Chama, non? Ao final é o díxome que tanto nos presta. Moi ben, pois o urso pardo aquí no Galiportus, o maior mamífero que tampouco entende de rayas, que tamén se dá por atravesar para o lado da lá. Historia e historias aquí no Galiportus. Historia e historias, o voso espazo no Galiportus onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.